O executivo ribeirense non tardou tampouco en tomar medidas coas que intentar paliar a crise do coronavirus. Unha das primeiras decisións foi a de interromper o cobro de tributos por taxas municipais, como é o caso da recollida de lixo, abastecemento de agua ou saneamento. Aqueles outros servizos que xa foron pasados a cobro por estar domiciliados, pero que non poidan prestarse temporalmente, como é o caso do da piscina, serán compensados en vindeiras mensualidades. Cobrado xa porque se envía con anterioridade aos bancos o que son o cargo de eses tributos, serán compensados nos próximos meses este servicio. Tamén acordou a suspensión de xeito inmediato do funcionamento da zona azul. É iso para garantizar que durante máis tempo podan estar aparcados durante todo o tempo necesario os vehículos de os domiciliados en esas zonas que están ocupadas polo que é a zona azul. No tocante aos servizos sociais, dende o Concello decidiuse que fora este departamento, xunto co Grupo Municipal de Emerxencias, os que centralicen os labores de voluntariado. A aquelas persoas maiores, a aquelas persoas que teñan problemas de mobilidade, que necesiten servicio de atención, como pode ser unha compra ou levar unha compra ou outros, coordinalo e centralizado a través da Protección Civil e do que son os servicios sociales. En canto ao transporte público, o Executivo decidiu tamén comunicarlle ás empresas que prestan este servizo no municipio da necesidade de extremar os traballos de desinfección nos seus vehículos, tanto autobuses como taxis. E o persoal municipal tamén procedeu á desinfección do mobiliario urbano, como é o caso de papeleiras, bancos ou marquesinas, non só do casco urbano, senón tamén de todas as parroquias. Son tempos difíciles, estamos vivindo unha situación que non imaginábamos, estamos vivindo unha situación que nunca antes tuvéramos que vivir. Levamos todavía moi pouquiño tempo no que é nas nosas casas, e iso vai a durar, e por iso vos pido o maior dos ánimos, o pido o maior dos esforzos, e se tendes que salir á calle, facede o máximo posible por extremar as medidas de seguridade.